Boas noites e benvidos un día máis aos servizos informativos de Estrada Televisión neste xoves 5 de xullo. Comezamos, como sempre, facendo un repaso ás novas máis destacadas do día en titulares. O grupo de cans de rescate de Protección Civil Sampaio da Estrada encontraron no monte o cadáver dun ancián veciño de Souto. O achegado de Ignacio Barros pecha un operativo de búsqueda posto en marcha pola Benemérita e Protección Civil tras a alerta de desaparición da súa filla. A Estrada asume case o 65% das inversións do Líder Montes. O equipo xestor do plan reuniuse hoxe para decidir sobre un proxecto. Nos 3 municipios deberían gastarse 7,3 millóns de euros en 6 anos. Mistura Tempo Libre abriu onte o seu campamento con 20 nenos. Esta asociación volve a organizar o seu campamento coa mesma ilusión que fai case 20 anos. O grupo de cans de rescate de Protección Civil Sampaio da Estrada encontraron no monte o cadáver dun ancián veciño de Souto. O achegado de Ignacio Barros pecha un operativo de búsqueda posto en marcha pola Benemérita e Protección Civil tras a alerta de desaparición da súa filla. Efectivos do grupo de cans de rescate de Protección Civil da Estrada localizaron ás 12 da mañá de onte no monte da parroquia estradense de Codeseda, cerca do lugar de Fragoso, o cadáver do ancián Ignacio Barros de 91 anos e veciño no do número 20 do lugar de Souto na parroquia estradense de idéntico nome, cuya desaparición alertara a súa filla e o seu xenro a Benemérita apenas 10 horas antes. Co achadego do corpo de Ignacio Barros culminaba un operativo de búsquedas que Protección Civil e a Garda Civil puxeron en marcha xa dende a madrugada para tratar de localizar o ancián. Según explicou a filla e o xenro do falecido, Mercedes Barros Durán e Manolo Meijeiras, o ancián foi visto con vida por última vez ás 8:15 do luns. Vivía só despois de que a súa muller se rompese a cadeira a causa dunha caída e fose internada no asilo de Caldas. Chega a última Rapa das Bestas de Sabucedo sen bullicio internacional. A afluencia de visitantes, turistas e medios de comunicación non se diferenciará moito a outros anos, pero no 2008 o festexo xa será menos íntimo. A Rapa das Bestas de Sabucedo, que logrou fai poucas décadas a declaración de interese turístico nacional, tiña o entrañable encanto de ser ata entón un festexo estradense ou pontevedrés o que acudían ademais da poboación local, amiga desta ancestral de celebración, 3 ou 4 mil persoas chegadas dende o resto de Galicia ou de España, ademais de 15 ou 20 estranxeiros. Tamén ocurría que no vello curro non cabían nin a cuarta parte dos visitantes. A Estrada asume case o 65% das inversións do Líder Montes. O equipo xestor do plan reuniuse hoxe para decidir sobre un proxecto. Nos 3 municipios deberían gastarse 7,3 millóns de euros en 6 anos. No 2002 puxose en marcha na comarca que engloba os municipios da Estrada CD de Forcarei un plan líder con axudas europeas que logrou esta zona tras intensas xestións que realizaron os responsables municipais e os xestores dun plan similar, un PRODER, que se lograra a finais dos 90. Mistura Tempo Libre abriu onte o seu campamento con 20 nenos. Esta asociación volve a organizar o seu campamento coa mesma ilusión que fai case 20 anos. A Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada foi, como nos últimos anos, o lugar elixido por Mistura Tempo Libre para poñer en marcha o seu campamento urbán. Na tarde de onte, unha veintena de nenos achegáronse ata o recinto feiral para iniciar a actividade que, como cada verán, ten un tema central sobre os que xiran todas as actividades. Nesta ocasión, centrarase no mundo das artes. Os 6 monitores farán que os nenos entre 5 e 12 anos fomenten a súa creatividade e se convirtan en auténticos artistas de todos os campos, a escultura, a pintura, a música e incluso a cociña. Antes de rematar, facemos un repaso ás novas máis destacadas do día en titulares. O grupo de cans de rescate de Protección Civil Sampaio da Estrada encontraron no monte o cadáver dun ancián veciño de Souto. O achegado de Ignacio Barros pecha un operativo de búsqueda posto en marcha pola Benemérita e Protección Civil tras a alerta de desaparición da súa filla.
A estrada asume case o 65% das inversións do Líder Montes. O equipo xestor do plan reuniuse hoxe para decidir sobre un proxecto. Nos 3 municipios deberían gastarse 7,3 millóns de euros en 6 anos. Mistura Tempo Libre abriu onte o seu campamento con 20 nenos. Esta asociación volve a organizar o seu campamento coa mesma ilusión que fai case 20 anos.